Bien. Moi boas tardes, estando no Salón de Plenos completa cos 17 membros da Corporación e o señor Secretario Xeneral do Concello, damos comenzo á sesión extraordinaria solicitada por seis concelleiros da oposición sobre este pleno, que ten tres puntos e o que o primeiro deles é que se acorde someter á consulta popular a modificación da plantilla do Servicio de Emerxencias de Sanxenxo por ser de especial relevancia para os intereses dos veciños, según establece o artículo 71 da Lei de Régimen Local. Bien, entonces, señor secretario, comenzan el está. Entonces, vamos a ver, como firmaron unha cosa, vamos lle dar de menor a maior. Entonces, ten a palabra e vamos a dar intervencións. Saben ustedes que é o primeiro día que estrenamos o sistema este. Este sistema ten dúas cousas, o tema de control dos tempos e o tema tamén das votacións. Como por o tema do COVID as votacións non poden ser por aquí, teñen que ser sendo igual manuales, como facíamos antes do sistema tradicional. Solamente cando os 17 membros da corporación podamos estar sentados todos arriba, entón é cando podemos votar con este sistema. Por lo tanto, a votación vai a ser igual que outras veces, de acordo? Entonces, vamos a poñer os tempos, vai a aparecer a ustedes aí o tempo, se isto funciona ben, que é a primeira vez. Se algo falla, pido disculpas, porque tamén eu son un novato nesto, por lo tanto, espero que non falle, non? En calquer caso, eu creo que vamos a poñer un tempo de 5 minutos a cada portavoz, e son 20 minutos porque van a falar os catro, non? Aunque firmaran, non hai un portavoz polos catro, falan os catro, perfecto. Entonces vamos a dar a primeira palabra a... Perdón? Sí. Entonces ten, se todo vai ben, ten 5 minutos de tempo a señora Rodríguez, cando queira. Ah, perdón, usted pide unha palabra delle aí. Sí. A ver, usted pide unha palabra e agora teño que darlle aquí. Xa ten a palabra. Moi ben. Xa perdín da segunda. No, non se preocupe. Nada. Bueno, buenas noches a todos. Lo primero que quiero hacer en este pleno es lamentar, una vez más, que tengamos que ser los partidos que nos encontramos ahora mismo formando el grupo de la oposición, que tengamos que traer una vez más esta cuestión al pleno. Consideramos que esta es la última oportunidad, al menos formalmente, que el Ayuntamiento tiene para echarse atrás en esa decisión que tanto hemos criticado y que hemos criticado no solo desde la perspectiva del daño que se está causando al servicio en sí, sino las consecuencias que estamos seguros que acabará teniendo en el funcionamiento del servicio para los propios trabajadores, que tendrán que asumir unos riesgos innecesarios, y para los propios vecinos, que van a ver mermado la calidad del servicio que venían disfrutando hasta ahora y del que durante tantos años el propio Telmo Martín pues ha estado vanagloriándose. Es un servicio que en el Ayuntamiento de Sanxenxo además se justifica por el hecho de que estamos en un municipio turístico. En este ayuntamiento también se llena la boca en muchas ocasiones del tema del municipio turístico para otros designios. Sin embargo, en este caso nadie lo ha pronunciado. Pero si observamos el decreto 32-2015 de 19 de febrero, porque se regula precisamente la declaración de municipio turístico, en el artículo 5 se dicen y se contemplan los requisitos y servicios mínimos para la declaración de municipio turístico. Y dentro de esos requisitos mínimos para la declaración de municipio turístico, el apartado 2 dice que los municipios turísticos deberán prestar como mínimo los servicios previstos en el artículo 28 de la Ley 7/2011. Ese artículo 28 de la Ley 7/2011 establece que los municipios turísticos deben prestar, además, los servicios mínimos que se correspondan con el volumen de población resultante de sumar el número de residentes con el promedio ponderado anual de población turística. Es evidente que el Ayuntamiento de Sanxenxo, con sus algo más de 17.000 habitantes, supera como poco los 20.000 habitantes en ese cálculo si añadimos el promedio ponderado de anual de población turística y, por lo tanto, estaríamos entre las obligaciones que, según la Ley de Bases de Régimen Local, en el artículo 26.1 se establece. Y entre las obligaciones de cualquier ayuntamiento de más de 20.000 habitantes está expresamente, por un lado, la protección civil y, por otro lado, la prevención y la extinción de incendios. Por lo tanto, si tenemos esa obligación, en este caso no se está cumpliendo. Primero, porque hay una confusión que parte del propio ayuntamiento, que habla de protección civil en algunos casos, de servicio de emergencias, que rotula el camión como bomberos. Entonces, lo primero sería que este ayuntamiento aclarase qué es lo que tenemos, porque si lo que tenemos es protección civil, deberíamos tener a mayores una prevención y extinción de incendios, como estipula el artículo 26.1 de la Ley de Bases de Régimen de Local. Y si lo que tenemos es un servicio de emergencias, a mayores deberíamos estar suplementando con un servicio de protección civil, pero en ningún caso lo que estamos haciendo ahora, que es minorar los servicios que tenemos. El Ayuntamiento de Sanxenxo se vanagloria de ser un ayuntamiento de referencia y el Ayuntamiento por antonomasia turístico de Galicia y, sin embargo, en vez de estar actuando concorde a eso, lo que está haciendo es precisamente lo contrario, incluso incumpliendo las obligaciones que le marca la propia ley. Además, sin habernos dado ninguna explicación, porque a día de hoy aún no nos han dado una explicación real sobre el motivo. Primero hablasteis del ahorro, luego vosotros mismos os desmentisteis al ver evidentemente que si esos trabajadores no se apartan, no se despiden, pues evidentemente iban a seguir en la plantilla del ayuntamiento, se le va a tener que seguir pagando, con lo cual ese ahorro no existe. Luego, con el falso también argumento de la prevención, que también quedó desmentido por vosotros mismos desde el momento en el que ni siquiera al inicio, cuando se tomó esta decisión, sabíais a dónde ibais a destinar los trabajadores. Por lo tanto, en ningún momento la prevención fue el motivo por el que se tomó esta medida. ¿Cuál es el motivo? ¿Cuál es el motivo por lo que este ayuntamiento y sus concejales están desoyendo a 6.473 vecinos, muchos más incluso de los que le votaron a ustedes? Aquí están las firmas, y no es un paquete pequeño precisamente, de firmas de 6.473 vecinos que han firmado preocupados por este tema. Y creo que todos los que estamos aquí sabemos que la gente es muy reacia a pronunciarse en temas políticos, a poner su nombre, a poner su firma, y 6.473 vecinos lo han hecho. ¿Los vamos a seguir desoyendo? ¿Cuál es vuestra reticencia? ¿Por qué no queréis escuchar a los vecinos? Eso es lo que me pregunto yo. Muy bien. Muchas gracias, señora Rodríguez. E agora ten a palabra o señor Torres. Se lle dá aí o... Ah, sí, entón eu dou aquí e poño aquí uns 5 minutos. Un momento. Aí está. Sí, está. Sí, cando queira, sí. Sí, boas tardes a todos. Nada, decir que non estaría en contra de facer unha consulta popular, pero eu sinto dicirlle aos membros de Protección Civil que isto, ou polo menos os dous primeiros puntos pa min, é facer unha política con rápido final. Digo por qué. Porque a consulta popular, a ver, o Partido Popular ahora mismo está gobernando con suficiente maioría pa eles decidir o que queren facer. E iso é o respaldo dos veciños, que ao final é a consulta popular, os veciños deronlle o poder pa eles facer o que eles quixeran. Eu estou en contra diso, xa o botín cando me tocou o meu turno no pleno, botín en contra de que se fixera isto, pero dixo que son dúas, polo menos os dous primeiros puntos, é unha política con pouco recorrido. Por qué? Porque eles mesmos, a oposición, que eu tamén son oposición, pero comigo non se contou para nada desto, eles mesmos xa saben que non se vai a votar a favor, porque senón falarían comigo se lle fixeran falta realmente os votos de todos, por dicir: "Oye, ti tamén queres participar, vamos todos a un ou tal", e como comigo non falaron para nada, quere dicir que xa saben que non ten futuro. Por eso eu, en principio, vou máis ter este punto. Moitas gracias, señor Torres. Entonces, ten agora a palabra, entonces, aí está, xa ten a señora Fernández, cando queira. Isto é peor que nos Goya. No, está Boa ben. noite a todos e a todas. Dende o BNG consideramos moi positivo volver a falar, volver a debater sobre o tema tan importante como é o servicio de emerxencias entre todas as forzas políticas que conforman a Corporación Municipal do noso Concello. Neste primeiro punto sobre a consulta popular ven dada polo rexeitamento que puidemos apreciar na sociedade, como ben dicía a compañeira, con todas estas firmas, cando vostedes notificaron os cambios tan importantes que ia sufrir este servizo, con unha merma notable de efectivos para a realización de quendas e así para poder dar un servizo de calidade. Ter unha maioría absoluta non é un cheque en branco, nin os votos refrendan unha actuación deste calado, moito menos cando esta actuación non a levaban na súa campaña electoral, senón todo o contrario, utilizaron precisamente este servicio para sacarse a foto con Rueda e alabando o servicio, declarándose orgulloso do custe do servizo para as arcas municipais e a necesidade de que fose un servizo de calidade. Tamén sabemos que isto é un brindis ao sol, pois vostedes non teñen pensado aprobar este punto, nin teñen pensado someter a consulta popular este tema, sobre todo porque cando tomaron a decisión o señor Guisasola e o señor Martín non o someteron tampouco a consulta nin siquera co resto dos integrantes do equipo do goberno. Non temos probas, pero dende logo tampouco dúbidas. Indo ao que de verdade importa sobre isto, que é o servicio que llevamos a dar aos veciños e veciñas do Concello de Sanxenxo, donde BNG temos dúas premisas que para nós son impepinables. A primeira é que, tal e como recomendan os manuais e protocolos de actuación de distintas entidades, sindicatos e administracións, o mínimo de efectivos por quenda deben ser 3. Algo difícil se só hai 12 bombeiros en plantilla. Como recordamos no pleno anterior, a recomendación da Unión Europea e da Dirección Xeral de Protección Civil e Emerxencias establece que a ratio ideal de bombeiros por habitante debe ser de un bombeiro por cada 1.000 habitantes. En Sanxenxo somos 18.000 habitantes, pero a isto habería que sumar tamén os concellos do Grove, Meaño e de Poio, polo que estes 18 bombeiros de Sanxenxo dan cobertura a máis de 50.000 habitantes. Isto fai unha ratio de un bombeiro por máis de 4.000 habitantes, algo bastante preocupante. Polo que se vostedes hoxe deben ser honestos e dicirnos se insisten en reducir o número de efectivos de 18 a 12 sen excepción durante todo o ano e sen modificar esa plantilla final. Ou o que pretenden é trasladar a 6 efectivos do servicio para facer outro tipo de labores, pero teñen pensado aumentar esa plantilla mermada de 12 para poder sí destinar 3 bombeiros por quenda. Sexan honestos e díganos realmente que teñen pensado facer con este servizo. Porque o de labores de prevención está ben, pero sexamos serios. Si falamos de traballo de prevención, que, como repito, está ben que se me entenda, pero o traballo efectivo do servizo de emerxencias a día de hoxe, un tanto por cento do traballo real que hai en incendios forestales, afortunadamente, é moi pouco. En canto, o tempo de traballo deste servizo en accidentes de tráfico, desafortunadamente, é moitísimo maior, polo que é moito máis que discutible que este sexa o motivo real desta decisión. E a nosa segunda premisa é que este servicio é supramunicipal, dixémolo dende o principio, dixémolo sempre. E tal e como dixen tamén no outro pleno, e tal e como dixen agora, dá cobertura a máis concellos que o de Sanxenxo, porque, por lo tanto, aparte de que a competencia non é municipal, polo que non é xusto nin equitativo que teña que ser o Concello de Sanxenxo a que aporte tal cantidade de cartos para manter un servizo destas características. E xa non vou entrar en por qué nun principio si se quixo facer municipal. Isto vámoslo deixar atrás e imos ser responsables con un servizo tan sensible como necesario. Realmente este apartado iría no terceiro punto da votación e poderíame estender moitísimo máis nel, pero sí quería deixar claro neste primeiro punto que no BNG danos exactamente igual se lle chamamos GES, se lle chamamos municipal, e chamémoslle como queiramos. O que queremos e o que exiximos precisamente ao Goberno municipal e ás outras administracións competentes nesta materia é, primeiro, que aporten cartos, que aporten os cartos necesarios para ter un servicio de calidade de 3 bombeiros por turno. E, como dixen antes, e volvo a repetir agora, que as quendas, tal e como dicen todos os manuales e todos os protocolos de actuación, mínimo son 3 profesionales por turno. Polo tanto, bueno, para este primeiro punto, e visto que xa se me acaba, xa está ben. Gracias. Moitas gracias, señora Fernández. E agora ten a palabra a señora Fervenza. Aquí. Bueno, pues buenas tardes a los vecinos y vecinas de este concello. Me alegra muchísimo volver a estar aquí todos reunidos en esta nueva normalidad, aunque sea con mascarilla. Lo que sí que me da pena es que la nueva normalidad no nos llega a todos, ¿no? Por ejemplo, es que pasé esta mañana por delante del centro de día y la nueva normalidad al centro de día no ha llegado. Sigue en la vieja usanza desde el 13 de marzo y es una pena porque ahí es donde deberíamos de estar todos trabajando para que esas personas que han estado muchísimo tiempo padeciendo una situación muy, muy difícil puedan tener ya acceso a los servicios que les debemos de dar desde este Concello, a ellos y a sus familias. O sea que lo dejo ya para las siguientes preguntas. Si mire el reloj. A ver, el rodillo de este Concello nos obliga a agudizar el ingenio y esa es la realidad. La realidad es que esto no lo deberíamos de estar haciendo. Nosotros tenemos que visibilizar un problema que sigue latente en este Concello, que es que nos van a dejar con un servicio de emergencias relativizado, mermado y empequeñecido. Empezamos con. Bien es cierto, vamos a ir por partes, que esto viene de una pataleta. No podemos irnos por los cerros de Úbeda. La pataleta es cuando el señor alcalde decide que tenemos unos díscolos en el Concello y que queremos dar ejemplo. Y como queremos dar ejemplo con esos trabajadores, vamos a castigarlos. Y para castigarlos empezamos una pelota y una bola de nieve que ha ido creciendo y creciendo, que nos ha llevado hasta aquí, que es la realidad. Las últimas noticias que tengo es que al parecer se está negociando para que volvamos a tener turnos de tres, que es lo que ya teníamos antes de empezar a hablar de todo esto. O sea, es el sinsentido absoluto, el sinsentido absoluto. Nosotros queríamos y apostamos todos por tener un servicio de tres personas por turno dentro del servicio de emergencias, porque es el necesario y el que nos va a hacer sentirnos seguros. Nos los quisieron recortar a dos y dejándonos sin servicio nocturno. Cuando vieron que la pelota se les subía encima, decidieron cortar por ahí y que sí vamos a tener servicio nocturno y ahora al final van a acabar cayendo de la burra diciendo que vamos a tener que tener lo que ya teníamos inicialmente. Por lo que la pena es tener que llegar hasta este punto para tener que estar hablando. Este gobierno que tenemos en la actualidad es el gobierno de los parches. Van parcheando, sueltan una bomba de humo y con ella esperan a las reacciones de la ciudadanía. Cuando ven lo que ocurre, entonces empiezan a poner un parche, otro parche. Y así ahora resulta que tenemos que están negociando con personas a nivel individual para llevarlas a un servicio de prevención que vamos a tener que cubrir personas muy cualificadas, muy, muy cualificadas para el servicio de emergencias, que vamos a tener que cubrir con otras personas en el servicio actual de emergencias. O sea, nos vamos a llevar a las personas cualificadas a desforestar, personas que podrían realizar esas labores con otro tipo de formación y las vamos a llevar a un servicio donde realmente su cualificación no es la necesaria, o sea, están sobredimensionada. Y vamos a tener un servicio de emergencias que resulta que va a estar carente de profesionales en la actualidad, porque va a ser muy difícil encontrar una bolsa de trabajo a estas alturas, porque, como siempre, lo hacemos todo tarde, mal y arrastro. Ya estamos en junio y todavía no hemos empezado un proceso de contratación necesario para que tengamos el personal adecuado para julio. Y eso es a lo que nos aboca un concello que tiene una política de parches, una política de gestión ineficaz. No sé, una bolsa de refuerzo, yo así sin más, yo lo calculo como mínimo un mes, ¿no? Tendremos que publicar la oferta pública de empleo, tendremos que hacer una presentación, los que quieran ir, de solicitud con títulos, con currículos, una prueba teórica, digo yo, ¿eh? Porque eso es la legalidad. Otra cosa es que nos la saltemos otra vez a la torera y decidamos no hacerlo. Pero la realidad es que hay que hacer una prueba teórica, una prueba práctica, una entrevista y después dejar un tiempo para que las personas que no estén de acuerdo con las decisiones adoptadas puedan recurrir. No sé si no vamos tarde o no, yo creo que sí. Por ahora lo dejo aquí. Moi ben, moitas gracias, señora Fervenza. Entonces, algún... Perdón? No, agora é o que vou dicir a ustedes é se algún ten algo máis que decir, como digo, quere pero e fan o segundo turno ustedes, presentaron a moción e teñen que defender. O goberno xa falará, xa dirá o que teña que dicir. Entonces, queren aportar algo máis? Doulle a segunda ronda de turnos. Sí, vamos poñer ahora 3 minutos, diña antes 5 para non estar aquí, senón que temos no outro pleno. Entonces, vamos a ver. E agora temos... Pidan a palabra, pidan a palabra. Aí está. Xa. Ten usted a palabra. Gracias. Non, simplemente quería destacar que o primeiro punto desta convocatoria de pleno que solicitamos no seu día, o que decía textualmente era que se acorde someter a consulta popular a modificación da plantilla do Servicio de Emerxencias de Sanxenxo por ser de especial relevancia por os intereses dos veciños, según establece o artigo 71 da Lei de Bases de Réxime Local. ¿Por qué digo esto? Porque, como bien decía la compañera Sandra antiguamente, tener una mayoría absoluta no es un cheque en blanco y este tipo de medidas está previsto en la ley. Entonces, si creen que no son necesarias, pues díganselo a los redactores de la Ley de Bases de Régimen de Local, que creo que saben muchísimo más de los que estamos aquí. Si prevén precisamente este mecanismo es porque puede ser útil. Y en el caso concreto consideramos que es útil precisamente por un motivo. No estamos diciendo que absolutamente todas las decisiones que vaya a tomar este ayuntamiento, este grupo de gobierno, se tengan que someter a consulta popular. No es lo que estamos diciendo. De hecho, esta propuesta creo que es la primera vez que se hace en este pleno. Y yo llevo ya unos cuantos años aquí. Y se hace por la especial relevancia que tiene esta medida, no solo para la plantilla, sino para todos los vecinos de Sanxenxo. ¿Qué otro caso ha habido en este concello en el que de forma masiva, y masiva, porque 6.473 firmas son una respuesta masiva dentro de un ayuntamiento de 17.000 habitantes, protestando, oponiéndose a esta medida? Y no le vais a hacer caso. Pero entonces, ¿para quién estáis gobernando? Si los vecinos os están diciendo que no están de acuerdo con esa medida. Y para colmo, ahora estamos hablando de que de todas formas se va a mantener el servicio 24 horas porque os riñeron de la Xunta, que ahora parece ser que se van a mantener tres personas por turno porque se va a reforzar. ¿Pero qué estamos? ¿Desmantelando la plantilla para luego contratar refuerzos? ¿Qué lógica tiene esto? ¿Qué es esta gestión? Repito, 6.473 personas han dicho que están en contra de esta medida y por lo menos yo estoy aquí. Por estas personas. No estas en concreto, todas en general, pero esto me parece una muestra significativa como para tenerlos en cuenta. No se está pidiendo una consulta popular para cualquier medida, no se ha pedido nunca, se pide ahora, porque este asunto lo merece. Ahora ustedes digan lo que consideren. Moitas gracias, señora Rodríguez. Entonces, ahora, quere decir algo máis? Pida unha palabra usted. Aí está. Agora lle dou aí. Nada, como vexo que está mirando seguido pa min, me refiero que esa respuesta sería pa min, ou polo menos pa mi abstención. Eu xe dixen claro que eu non estaría en contra da consulta, estou máis a favor de facer unha consulta e non unha enquisa que ven no seguinte punto, pero acabo de dicir que, por moito, eu douche razón, e tes toda razón, hai que traballar por esas personas e máis por os miembros da Protección Civil que están aquí para axudarnos a todos, pero ahora mismo está o goberno do Partido Popular con maioría absoluta. Por moito que nós digamos o que está ben ou o que está mal, non depende da xente, depende dos concejales que están ahora no grupo do goberno. Si se leva un punto que se sabe que non se vai votar, e se sou da oposición, eu considero oposición, se realmente queredes os maiores votos posibles, pois por que non falar comigo se eu non teño problema? Eu votín en contra do que levou o Partido Popular no outro pleno. Nada máis, só por eso. E como sei que seguramente o Partido Popular non vai a estar de acordo con isto, por moito que digamos, non se vai facer a consulta, porque para iso hai que ter maioría aquí no pleno. Nada máis. Ben, moitas gracias, señor Torres. Ten a palabra agora a señora Fernández. Aí está, aí está. Sí, está, no. A ver, dalle o verde aí, dalle o verde outra vez. A ver. Ahora, a ver. Sí, está corrido, pero non pasa nada. Eh? É curioso, non? Como teño maioría absoluta, para que traemos nada, para que facemos nada, para que traemos mocións, para que facemos preguntas, para que vimos? Cuidado, que maneira de facer política, non? Os votos obtidos nunhas eleccións non nos pertenecen, eh? Pódense perder durante eses 4 anos ou incluso se poden gañar máis. Entendo que isto non é un coto pechado, para eso traballamos ou para eso intentamos facer a posición dentro das ideario de cada un máis responsable e máis coherente posible. Non tiña pensado contestarlle, pero vostede votou a favor dun pleno dos orzamentos que refrendaba esta decisión, entón non tiña sentido que vostede hoxe pertenecera a esta convocatoria. Sinto moito. Hai que ser consecuente co que se vota neste hemiciclo, hai que ser consecuente e as accións teñen reaccións, entonces non ten sentido. E ora vou coa exposición. No anterior pleno, cando xa a oposición non tiña dereito á réplica, recordo que o señor Guisasola dixo que este servicio podería ter contratacións puntuais ao igual que o servicio da policía local, non? Entón non lle podemos contestar porque xa non tiñamos opción a réplica. Polo que cae sobre o seu propio peso a motivación do aforro que esgrimían vostedes hai meses, porque evidentemente se sumamos a plantilla de emerxencias que se supón que queda, esta nova de 12, sumamos a esa plantilla nova de prevención e desbroces varios, e sumamos a contratación destes auxiliares, chamo auxiliares contratación auxiliar, non ten que por que ser esas personas auxiliares, eu eso descoñezo. Dende logo sabe moitísimo máis caro, estamos falando dun aumento de plantilla, inda que sea puntual, entramos do ano, que se supón que para ter tres durante todas as quendas ten que ser algo máis que tramos do ano. Entonces, a min, sinceramente, volvo a repetirlle, sexan honestos e digan claramente cal foi a motivación de todo este batiburrillo e todo este baile de personal, porque é que non se entende. Porque ademais quedou claro de que os GES tamén se permiten que teñan máis de 12 persoas contratadas. Hai concellos que o teñen. Polo tanto, seguimos sin entender. O que poden estar seguros vostedes é que, polo menos dende o BNG, estaremos vixiantes e pendentes en todo momento do funcionamento e da resposta deste servizo de emerxencias. Entre outras cousas, porque aínda que teñan a maioría absoluta, aínda que poidan facer o que lles dá gana, tamén é o noso traballo fiscalizar o seu traballo. Moitas gracias, señora Fernández. E agora ten a palabra aí está, a señora Fervenza. Cando queira, señora Fervenza. Bueno, vamos a ver, yo creo que tenemos que ser capaces de hacer ver a nuestros vecinos y vecinas que hay temas que, por mucho rodillo y autoritarismo que posean, no son decisiones bien tomadas. Y aunque la pretensión inicial de este pleno podría ser pensar que les queremos dar la oportunidad de rectificar y permitir que dejen intacto un servicio necesario con todos sus efectivos actuales, no somos ningunas ingenuas, señor Yago. Y sabemos perfectamente que no van a reconocer un error, porque tampoco tienen esa capacidad innata. Para eso también hay que trabajar y hay que ser también, de alguna manera, un poquito más humildes. Lo que nos lleva a convocar este pleno es hacer ver a la ciudadanía que existen muchas formas de gestionar y que no todo tiene que ser con rodillo. El artículo 71 nos deja bien claro que tenemos una herramienta que podemos utilizar en estos casos y que debería de ser factible utilizarla en un caso como este. Permitir al Gobierno y a la oposición explicar con argumentos sólidos que permitan a la ciudadanía entender el porqué. Claro que yo me pongo en su piel e intentar explicar lo que han hecho debe ser complicado, muy complicado. ¿Quién les iba a entender? Para arriba, para abajo, para abajo, para arriba, ahora pongo, ahora quito, ahora les voy a dar, ahora les voy a poner. Intentando explicar lo inexplicable, diciéndonos que vamos a ahorrar 200.000 euros en un servicio que no se puede evaluar económicamente, porque estamos hablando otra vez de servicios que implican la vida y la seguridad de la ciudadanía. 200.000 euros que, por otro lado, ya quedó bien claro en el anterior pleno, se van a ir en cualquier sitio, como puede ser en el IVA prácticamente del servicio de socorrismo. O sea, no tiene sentido ninguno reducir un servicio como este solo por dinero, solo por dinero. Y no hay más argumentación que esa. No pueden explicarnos, y no tiene lógica ninguna que nos intenten explicar que un servicio se va a gestionar mejor, como nos llegaron a decir, con menos efectivos. Pero ¿en qué cabeza cabe? Nos toman por imbéciles. Es que es complicado también tragar todo esto. ¿En qué cabeza cabe decirnos, ya no es que nos tomen a los portavoces que estamos aquí recibiendo esos mensajes, sino a toda la ciudadanía? ¿Cómo pueden hacerles tragar a todos, ya no digo el resto de los vecinos, a sus propios votantes, que van a estar más seguros y mejor cubiertos a nivel emergencias con 12 que con 18? Es que no lo sé. A mí me gustaría que me lo volvieran a explicar, porque de verdad que yo no lo entiendo. Y nada más. Moi ben, moitas gracias, señora Fervenza. Bien, pois, tratado o asunto este, creo que con bastante claridade. Entonces, antes de pasar á votación, teño que dicir que fai menos de 2 meses, concretamente foi o 9 de abril, hubo un pleno extraordinario para tratar este asunto. En ese pleno aprobouse a reorganización deste servicio. Entón, creo que hubo un debate bastante profundo que quedou máis que claro o tema. Eu comprendo que ustedes queiran pois alargar a goma ou estirar o chicle este, pero non dá para máis, non vamos a contribuir a máis temas. Estamos convencidos desde o Goberno que estamos facendo as cousas ben polo interés tanto dos traballadores do Servicio de Emergencias como polos veciños de Sanxenxo. E non vou entrar nada máis. Por lo tanto, vamos a someter a votación e, como non insistindo, non podemos facer, vámonos facer esta tarde. Entonces, para votar o primeiro punto deste pleno extraordinario que pediu a oposición, que é que se acorde someter á consulta popular a modificación da plantilla do Servicio de Emerxencia de Sanxenxo por ser de especial relevancia para os intereses dos veciños, según establece o artículo 75 da Lei de Régimen de Bases de Régimen Local. Entonces, isto vamos a votar a favor de que se acorde someter á consulta popular. Votos a favor? 6. Votos en contra? 10. Abstencións? 1. Moi ben, queda rechazado entón o primeiro punto e pasamos ao segundo punto deste pleno, que é que se acorde realizar unha enquisa popular sobre a modificación da plantilla do Servicio de Emerxencias de Sanxenxo por ser de especial relevancia para os intereses dos veciños e veciñas. Entonces, vou a facer o mismo turno de pregunta, pero eu creo que é un exceso, se lles parece, facémolo, pero temos un pleno ordinario que tamén ten moito contenido e creo que falar 5 minutos máis ou menos do mismo non me parece tal. Eu, se queren dicir algo, digan, eu non teño interese en cortarlle a palabra nin restarlle tempo. Entonces, pactamos menos tempo, parécelles, porque creo que eu digo eu, é como queiran, para non andar, porque depois ainda temos un terceiro punto. No, lo que necesite no, os plenos organizas, entonces. 3 minutos, poñemos 3 minutos para esta primeira intervención. Veña, 3 minutos. Entonces, perdón. Ten a palabra, pídame, perdón, sí, aí está. Vale, cando queira, señora Rodríguez. Bueno, este segundo punto solicitábamos que se acorde realizar unha enquisa popular sobre a modificación da plantilla do Servicio de Emerxencias de Sanxenxo por ser de especial relevancia por os intereses dos veciños e veciñas. Cal é o motivo da inclusión deste segundo punto? Bueno, porque, evidentemente, desgraciadamente, xa nos esperamos a negativa do Concello que, aínda por riba, nunca está xustificada. Non xustifican por que van a reducir a plantilla, por moito menos van a xustificar por que non aceptan someterse á consulta popular, é evidente. Pero, bueno, a introducción deste segundo punto era precisamente para eso, para que non tuveran a excusa de decir que o que plantexábamos no primeiro punto, que era pois a consulta popular, que era moi engorroso, porque, efectivamente, como está contemplado na Lei de Bases de Réximen Local, ten unha serie de requisitos que é simplemente a aprobación no Pleno, é unha autorización que se ten que pedir ao Goberno a través da Delegación de Goberno, que tampouco ten tanta complicación, pero por si lles pudera parecer moi complicado ese trámite, pois fixemos unha segunda proposta, polo que se resumiría unha enquisa popular, que ni siquiera sería vinculante, pero sí que sería interesante escoitar pois o que queren os veciños. É un procedimento moi sinxelo, que o Ayuntamento, además, ahora está, o Concello ahora está acostumado incluso a facer, porque ahora, debido a unhas modificacións da lei de xa fai uns anos, cando se fai calquera proposta de ordenanza ou do que sea, por exemplo, a que levan no pleno ordinario de as instalacións deportivas, de regulación do uso das instalacións deportivas, tamén tuvo ese trámite, é que antes o inicio do expediente hai que facer pois unha consulta popular, por decirlo de alguna forma, aínda que esa non é a palabra que di a lei, pero o que se fai é expoñer pois a intención que ten o Concello para solicitar pois ou para que calquera que quixera, calquer particular ou incluso asociación, pois poida dar a súa opinión sobre a idoneidade pois de esa toma desa decisión, desa ordenanza ou do contido desa norma. Polo tanto, o que se está pedindo aquí é unha cousa que o Concello ahora mismo pois prácticamente ten xa asumido, sabe facelo porque o ten feito noutros casos, e non lle costaría absolutamente nada facer pois esta enquisa popular que, reiteramos, non se está a pedir de forma automática e sistemática para todos os puntos. É a primeira vez que se trae unha proposta desto, é porque é un tema que consideramos de especial relevancia para todos os que residimos e incluso os que veñen a visitarnos o Concello de Sanxenxo ao longo de todo o ano. Polo tanto, entendemos que isto é unha cousa que se pode facer perfectamente, que o Concello de Sanxenxo non tería problema, e a única explicación de que non se faga é porque o actual grupo de goberno non quere escoitar os veciños. Esa é a única realidade certa si hoxe non se aproba este segundo punto. Non queren escoitar os veciños. Para escoitalos non é que por ter maioría absoluta xa tal, non, hai que ter valentía, hai que escoitar os veciños. Esta é unha medida que interesa a súa seguridade e deben ser escoitados. Moitas gracias, señora Rodríguez. E agora ten a palabra o señor Torres. Ah, sí. Ahora. Gracias. Primeiro vou utilizar a miña palabra para responder a unha pregunta da señora Sandra, que me dixo antes que non debo estar na convocatoria esta que fai a oposición porque votín a favor duns presupuestos. Bueno, pois, quero dicir que iso é unha maneira de facer política moi mala porque non ten nada que ver votar os presupuestos, pero bueno, xa que creen que é así, quero dicir aquí públicamente a todas as persoas que seguramente toda a oposición está en contra dos 31 millóns de euros que se aprobou nese presupuesto en todas as obras que se van facer. A xente terá que saber a partir de agora que eles non querían facer ninguna das obras porque votaron en contra. Non só eso, por eso que as obras que se fagan serán logo, gracias a mí, logo son a única oposición que votín a favor. Nada máis, é dicir que no punto que non estaba en contra da consulta popular, para min pareceme máis fiable. Eu realmente unha enquisa, a min personalmente, non me parece fiable. Todos os partidos políticos seguramente fixemos algunha, e a enquisa realmente preguntan o que queren, prácticamente xa preguntan de forma que queren xa a respuesta. Non é 100%, pero buscan a pregunta realmente para que a xente dé a respuesta. Por eso, para min non é tan fiable como a consulta, pero bueno, vou máis ter igual neste punto. Moi ben, moitas gracias, señor Torres. E agora ten a palabra a señora Fernández. Aí está. Listo, cando queira. Señor Martín, non se trata de alargar o chicle. Vostede sabe que non se trata diso. Trátase da preocupación, ademais totalmente razonable, que pode causarnos a nós e aos veciños unha reducción da plantilla. O sea, que Me parece que é un tema suficientemente serio e é un tema suficientemente preocupante, é un tema no que ademais hai uns protocolos de actuación que vemos mermada esa plantilla, que vemos que non se vai a dar con esa plantilla que vostedes propoñen ata o día de hoxe, non se van a dar esos protocolos, entonces é totalmente razonable a nosa preocupación. E como referentes políticos públicos, aínda que estemos na oposición, dende logo é un traballo que temos que facer. Polo tanto, non se trata dun capricho, nin de intentar alargar o chicle, nin de intentar alargar este proceso máis do necesario. Trátase de que nos expliquen para que entendamos como unha mermada plantilla pode dar unha calidade do servizo. Non o vemos, pero ademais é que non é algo que sexa, repito, un capricho noso, é algo que está protocolizado. Entonces, é totalmente lícito e necesario este pleno onde, repítolle de novo ao señor Guisasola, ten oportunidade de explicar, de ser honestos e que nos explique os motivos deste baile de persoal. Teñen oportunidade de decirnos tamén si realmente van a manter os tres bombeiros por quenda e como pensan facelo. Teñen oportunidade agora de explicarnos a nós e aos veciños que nos estén vendo e os veciños que mañán nos leerán na prensa de si van a manter eses tres bombeiros por quenda, como así recomendan todos os protocolos aos que tivemos acceso. Para nós, o adianto da enquisa, desde logo, está en todas estas firmas e a preocupación é totalmente lóxica porque é ese servizo, dicía no anterior pleno, non é ese servizo de que queres que funcione ben, queres que sexa un servizo de calidade e ao mesmo tempo desexas non ter que ter utilizado nunca. Polo tanto, creo que é un servizo que a todos e a todas, cando nalgún momento, por sorte ou por desgracia, o teñamos que utilizar, que sexa con todas as garantías e que sexa con todo o personal, que tampouco non se poña ese personal en perigo por esa merma de efectivos e, bueno, de momento nada máis, pero repito, lles teñen a oportunidade pois para que isto termine aquí, que sexan honestos e que nos expliquen dunha vez por todas si van a manter esos tres bombeiros por quenda e durante todo o ano e por que ese baile de persoas cara a un servicio e cara a outro. Moitas gracias, señora Fernández. Agora ten a palabra a señora Fervenza. Aí está, cando queira. Bueno, evidentemente, esta encuesta sería la mayor forma de expresión de participación ciudadana que podríamos tener o alcanzar en este Concello. Bueno, nos permitiría dotarnos de una herramienta que nos serviría para futuras consultas, siempre teniendo en cuenta que para hacerlas necesitamos una voluntad política, hay que querer escuchar. Y es difícil querer escuchar a la ciudadanía cuando ni siquiera escuchamos a nuestro propio equipo, ¿verdad, señor alcalde? Porque yo recuerdo perfectamente en ese pleno las caras de su propio equipo, cada vez que nombré a cada uno de ellos, haciéndoles responsables también de esa decisión. Y lo voy a volver a hacer. Lo voy a volver a hacer porque yo creo que es necesario que Flavia Besada sepa que está votando a favor de una reducción del equipo de emergencias, que Juan Antonio Deza también va a votar, que Paz Lago también va a ser responsable de ello, que Daniel Arosa, evidentemente, igual. Óscar Vilar también es responsable y quiero que lo sepan todos. Paula Martínez también lo es, porque son parte integrante de ese equipo y levantan la mano y tienen esa responsabilidad. María Deza, por supuesto. El señor Guisasola, evidentemente, que se encarga de negociar. Y, por supuesto, el señor Jaime Leiro, que no nos podemos olvidar de él, que hoy se le ve mejor que en las videollamadas. Su equipo está ahí para que le escuche también. Porque ellos también tienen, voy a hacer yo aquí de defensa de su propio equipo, escúchelos y practique con ellos para ver si en algún momento es capaz de escuchar a la ciudadanía que tanto necesita que le escuche y que le oigan. No, esto no es un autoritarismo. Le han votado y han confiado en usted y eso es una realidad. Lo triste es que les defraude tanto. No, yo me planteo todas las mañanas, me miraría al espejo y diría: ¿estoy haciéndolo bien o no? Pues no lo está haciendo bien, señor Martín. No lo está haciendo bien. Y la prueba está en que el servicio de emergencias ha conseguido casi 7.000 firmas de los vecinos de este concello. ¿Por qué no quiere escucharles? También a veces es necesario hacer un acto de contrición y decir: "Me he equivocado, no pasa nada, me he equivocado". Nada más. Muchas gracias, señora Fervenza. Entonces, esto... Queren intervir algo máis agora ou pasamos á votación deste punto? Bueno, vamos a pasar á votación, pero eu teño que dicir unha cousa antes, desde logo, son incongruencias, non? Porque pedir nun segundo punto. Unha enquisa, cando teñen casi 7.000 firmas aí, que mellor que enquisa que 7.000 firmas de veciños de Sanxenxo, non? Eu creo que non sei, eu non quero dicir nada, pero, oye, se teño xa 7.000 firmas, pa que vou pedir unha enquisa? Digo eu, que mellor enquisa que as firmas que teñen encima da mesa, non? Entón, vamos a someter entonces á votación o punto número 2, que é que se acorde realizar unha enquisa popular sobre a modificación da plantilla do Servicio de Emerxencias de Sanxenxo por ser de especial relevancia para os intereses dos veciños e veciñas. Votos a favor? 6. Votos en contra? Abstencións? Unha. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 deste pleno extraordinario, que é instar ao Goberno da Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra para que se modifique o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais en materia de emerxencias e prevención e defensa contra os incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais, para que acorden igualar a financiación que se outorga aos servicios municipais, neste caso de Sanxenxo, e que se lle outorga aos demais GES. Entonces, pois outra vez, 3 minutos para tarde, damos a palabra en primeiro lugar á señora Rodríguez. Aí está, señora Rodríguez, cando queira. Tengo que decir que me encanta el comentario que acaba de hacer el señor Telmo Martín. Os acaba de decir que para qué hacer una encuesta si tenemos aquí la mejor encuesta con casi 7.000 votos de los vecinos. O sea, lo que acaba de decir usted, y quedó claro, es que le importa un bledo, y perdóneme la expresión, que 7.000 vecinos hayan dicho que sí o que no. Lo único que le interesa de los vecinos a usted es hacerle la rosca 6 meses antes de las elecciones para que le voten y después, hasta luego, Mari Carmen. Los 3 años que van por el medio, ahí hago lo que me da la gana y el último año ya me acordaré de ellos para asegurarme las próximas votaciones. Y lo acaba de decir usted. ¿Para qué voy a hacer una encuesta si ya yo estoy aquí? Total, no le voy a hacer ni puñetero caso. Pues ¿para qué? Pues sí, pues ni puñetero caso es lo que le hace Telmo Martín a los vecinos de Sanxenxo, eso ha quedado claro. Y a mí también, porque está mirando el teléfono en vez de escucharme, que seguramente es mucho más interesante, está claro. Ese es el respeto que hay por las instituciones, en fin, da igual. En cuanto a instar al Gobierno, al punto en concreto en el que solicitamos que se insta al Gobierno, la Xunta de Galicia y la Diputación de Pontevedra para que se modifique el convenio de colaboración entre la Xunta, la Federación y las provincias y las diputaciones provinciales en materia de emergencias y prevención y defensa contra incendios forestales, lo que estamos pidiendo es que, independientemente del nombre que se le dé, como decía mi compañera Sandra, al servicio, llámenle servicio municipal, llámenle GES, llámenle bomberos, llámenle protección civil, aunque sí tiene relevancia a efectos de la ley, como decía antes, porque sigo considerando que estamos incumpliendo los requisitos mínimos para ser declarado de municipio turístico, el mayor municipio turístico de Galicia, nada más y nada menos. Pero bueno, independientemente para el caso concreto del que estamos ahora, del nombre que se le dé, lo que sí creemos es que se le tiene que dar una financiación igual al resto de los servicios. Y esto es lo que estamos pidiendo aquí. Como el Gobierno de Sanxenxo no ha hecho esa labor, han sido los propios trabajadores los que han tenido que solicitar también hacer esta solicitud tanto a la Xunta de Galicia como a la Diputación de Pontevedra. La Xunta de Galicia, que curiosamente es del PP, no ha contestado. Pero la Diputación de Pontevedra sí que les ha contestado en el sentido de crear una comisión de evaluación del cumplimiento de este convenio de colaboración para poder mejorarlo en los puntos en el que considerasen que no estuviese suficientemente cubierto el servicio. Por lo tanto, por parte de la Diputación de Pontevedra, por lo menos, se ha hecho ese ofrecimiento de hacer esa comisión de seguimiento para poder, por lo menos, avanzar en la igualdad de las ayudas que se pueda prestar a este servicio, que al final es lo que creo, bueno, iba a decir que todos queremos, no, porque lo que ustedes quieren a mí no me ha quedado para nada claro. Pero bueno, en cualquier caso, nosotros sí lo que queremos es que se pueda mantener el servicio y a menor coste para el Ayuntamiento de Sanxenxo, pues mejor, evidentemente. Pero en cualquier caso, se tiene que mantener el servicio. Y si se puede mejorar esa ayuda, se tiene que mejorar. Y ustedes ni siquiera lo han intentado, porque no entiendo cómo la Diputación de Pontevedra le ha contestado a los trabajadores y a usted no le ha contestado. No, será que ni siquiera lo han pedido. Y en cuanto a la Xunta, pues ni contesta, porque claro, curiosamente son del mismo signo político que ustedes, entonces puede que tenga algo que ver, no lo sé. Lo que quiero decir es que por parte de los trabajadores se ha hecho lo que ustedes no han hecho y han tenido una respuesta por parte de la Diputación de Pontevedra. Si ustedes consiguen una respuesta similar por parte de la Xunta de Galicia, podremos avanzar en este sentido. Por lo tanto, háganlo. Muchas gracias, señora Rodríguez. Señor Torres. Aí está. Ten Bueno, este inda que voten a favor dos presupuestos e non teña dereito a estar como oposición defendendo a protección civil, sabendo que o meu voto é a favor da protección civil, tamén quero decir que neste punto. Estou totalmente a favor. Igual que nosotros, era unha decisión política do grupo de goberno e non ibades a rectificar. Isto realmente non vos podedelo votar perfectamente, porque a vos non vos vai a facer nada. Isto é intentar volver a facer outro contrato, pedir á Xunta, pedir á Deputación axuda, porque realmente, como se sabe, isto é un grupo de emergencias supramunicipais, e sí que miramos por outros ayuntamientos, por outros concellos, por que non vamos, si se pode, recibir un pouco máis de subvención? Xa tiña que ser totalmente da Xunta, polo meu pensar, pero bueno, inda que non sea totalmente, por que non vamos a intentalo e sacar o mellor beneficio para ter os nosos mellores prestacións? Eu sobre este punto estou totalmente de acordo e creo que o grupo de goberno non ten nada que perder por intentalo e pedilo. Eso é gestión. Intentar ter a mellor calidade de servicio e que non nos coste o menos posible. Pa eso están as outras administracións. Eu este punto vou votar totalmente a favor. Moitas gracias, señor Torres. Ora ten a señora, vamos a ver aquí, a señora Fernández. Ten aí? Aí está. Moi ben. O señor Martín non entende o da enquisa. Home, gústanos ter todos os frontes cubertos. Intentamos ter todos os frontes cubertos para que se negaran o mínimo posible e, como vemos que non lle fixeron caso a casi as 7.000 firmas, pois tamén puxemos o tema da enquisa. Desde logo, se algo nos caracteriza, polo menos o BNG, é que sempre chamamos as cousas polo seu nome, non nos doen prendas e moitas veces, moitísimas veces, incluso con un custe político. E se algo dixemos de sempre é que había servizos municipais como este, como centro de día ou incluso como as propias escolas infantís, que deberían ser as administracións competentes as que asumisen o seu custe. Dixémolo dende sempre, absolutamente dende sempre, incluso cando naqueles plenos o Partido Popular decía que mellor que ter un centro de día municipal, que eso enche de orgullo, sí, lo que tú quieras, pero mentras noutros concellos esas todas servizos están pagando todos os galegos e galegas, en Sanxenxo pagamos os de Sanxenxo, mas pagamos tamén os servizos de outros concellos. Polo tanto, non é nada, teño dito hasta a saciedade, que non é nada para enorgullecerse. Para enorgullecerse hai que conseguir que todas esas competencias que son de outras administracións, que as paguen esas administracións, nin máis, nin menos. E neste caso, estou totalmente de acordo co señor Torres, non entendería que vostedes non votasen favorablemente este punto. Por que? Porque, inda que para nós, presumiblemente, vayamos a ser un GES, para que inda nós, presumiblemente, non teñamos necesidade de acollernos neste punto, creo que por responsabilidade e por solidaridade a eses outros servizos que siguen sendo municipais e que de primeira man sabemos como sangran eses servizos municipais as arcas públicas, e que os concellos temos as competencias que temos, pero tamén temos os cartos que temos. Creemos que por solidaridade, por responsabilidade, deberían vostedes votar a favor deste punto, independientemente de que nós nos vayamos a acoller a él ou non. Eso xa non lo explicará o señor Guisasola cando queira e poida. Pero, dende logo, non entendería outra cosa que non fose o voto favorable neste punto do Partido Popular e de todos os grupos. Gracias. Moitas gracias, señora Fernández. E agora ten a palabra a señora Fervenza. Aí está. Cando queira, señora Fervenza. Bueno, a mí me ha hecho gracia la expresión de la señora Rodríguez cuando ha dicho un bledo, porque no miento cuando digo que tengo aquí escrito el significado de la expresión, porque yo sabía que iba a salir esto hoy, que le iba a importar un bledo esas firmas. Un bledo, lo busqué en internet. Un bledo es una acelga, fíjese. Y decir que me importa un bledo es decir que siento la más absoluta indiferencia o desinterés hacia ella, que es exactamente lo que le importa a usted, los vecinos y las vecinas de este concello. Un bledo, sin más. En la actualidad, este servicio de emergencias no está contemplado como un GES y por ello tiene menos dotación económica. Lo que pasa es que me sale urticaria pensando en que voy a entrar a hablar en temas económicos cuando no creo en absoluto que el problema de este servicio sean los problemas económicos. Sigo diciendo y sigo reiterando que esto es una vendetta absoluta contra las personas que lo integran y que no están acatando órdenes. y doctrinas impuestas por este Gobierno. En cuanto este grupo, de este colectivo, se pone en contra o reclama sus propios derechos, en los cuales están totalmente apoyados por la legislación, ustedes se niegan a ello y ellos toman acciones. ¿Qué es lo que ocurre en este Concello? Todo acaba en los tribunales, todo se lleva a la ley. Y así estamos arrastrados permanentemente por todos los tribunales, con sentencias, pagando todos los procesos. Por eso digo que entrar a debatir si es un tema económico o no es salirnos de la realidad de lo que está sucediendo en este Concello. No son 200.000 euros el problema de este servicio, no lo son. Y tenemos que decirlo por activa y por pasiva, no son 200.000 euros el problema. Por lo tanto, sean ustedes francos y sinceros, utilicen esos valores que existen en la sociedad y díganos por qué. ¿Cuál es el motivo real? Si 200.000 euros se los van a gastar en unas estacas en cualquier momento. Van a comprar ahora un bajo para este Concello. Es que no tiene sentido ninguno. Es más importante el bajo que la seguridad ciudadana. Es más importante la seguridad ciudadana que pagar el IVA a una empresa por un contrato de servicio de socorrismo. Sinceramente, que nos lo expliquen, explíquenos por qué, cuál es la argumentación económica real para que sostenga que por 200.000 euros vamos a tener que reducir el personal. Nada más. Moitas gracias, señora Fervenza. Bueno, queren dicir algo máis neste último punto? Sí, unha cousa tarda, sí, ben. Pero, pídame a palabra se lle digo. A ver. Aí está. Sí, señora. Nada, para terminar, simplemente quiero recalcar que, bueno, esta medida se anunció por el Ayuntamiento hace más de 4 meses. Después de 4 meses siguen sin ser capaces de haberla llevado a cabo por, evidentemente, la falta de gestión, la falta de claridad y la falta de previsión y la falta, sobre todo, de escuchar a los vecinos del Ayuntamiento de Sanxenxo en su planteamiento. Quiero agradecer especialmente a los trabajadores del servicio que han luchado no solo por sus puestos de trabajo, sino por todos nosotros y por garantizar un servicio mucho más de lo que ha hecho quien debería hacerlo, que es el grupo de gobierno de este ayuntamiento, el alcalde y sus concejales. Quiero también agradecer en el sentido en el que las palabras, pues evidentemente todos decimos palabras y muchas veces sobran, pero a mí me gusta fijarme en los hechos. Y un hecho está claro, ellos son los que han luchado por el servicio, todos estamos aquí y ellos han sido, no siendo su deber, luchar por el servicio. Y lo demuestran cada día. Y tenemos un ejemplo no hace tanto, cuando fue el incendio de Gealsa, en el que el alcalde Telmo Martín y el concejal, que claro, por si nadie lo sabía, bueno, no sé el nombre. Jaime Leiro, es el concejal, es que ni me acuerdo el nombre porque como no ha intervenido en absolutamente nada, pues a Gealsa así sí que fue a hacerse la fotito con Telmo Martín, ahí sí. Mientras ellos iban a hacerse las fotos, los compañeros iban a jugarse la vida. Entonces, eso es lo que quería dejar y por eso pues muestro mi agradecimiento por haber luchado por el servicio mucho más que quien tenía que hacerlo, que es este señor y todos estos señores. Nada más. Hacer lo que queráis. Moitas gracias, señora Rodríguez. Señor... a ver. Non vas falar nada? Nada. Moitas gracias. Señora Fernández, aí está. Ten usted a palabra. Sí, moi brevemente, suscribo unha e unha, para non repetirse máis, cada unha das palabras que acaba de dicir a compañeira Vanessa, cada un dos agradecementos, sobre todo e ante todo o persoal, e nada máis, esperemos que o señor Guisasola nos enseñe a súa voz e a súa vehemencia. Estou desexando que escoitalo. Moi ben. Moitas gracias, señora Fernández. E agora, señora Fervenza, ten usted a palabra. Bueno, yo creo que lo hemos repetido ya por activa y por pasiva y que el único sentido real de este pleno es decirle a los vecinos y a las vecinas de este concello que existe otra posibilidad de dirigir este concello. Bueno, otra posibilidad de dirigir no, porque eso sería ya pretencioso, sería decir que estamos siendo dirigidos. Entiendo que no estamos siendo dirigidos, por lo tanto, voy a decir que existe otra posibilidad real de dirigir este concello que yo creo que se está visibilizando cada vez más. Y decirle a los vecinos y a las vecinas que tenemos que tener memoria individual, memoria, no dejarnos convencer por cantos de sirena, porque un ejercicio democrático es votar cada 4 años y pocos ejercicios democráticos nos permiten hacer, visto es que cuando se tiene el rodillo ni una simple encuesta se nos permite pasar. Por lo tanto, debemos de tener memoria y saber cada uno de los puntos y de las veces que nos han hecho tragar quina para pasar por encima de todas de nuestras necesidades. 7.000 firmas que les importan literalmente un bledo. Nada más. Moitas gracias, señora Fervenda. Pois entonces, se non hai máis puntos que tratar, vamos a someter a votación este terceiro punto. Eu teño que dicir, bueno, que é un punto que ao mellor podía ser motivo que podíamos estar, pero non o vamos a facer, vamos a votar en contra, pero por unha cousa moi sencilla, é que resulta que o convenio este que ten a Xunta de Diputación termina este ano, 31 de decembro, e nós xa estamos falando coa Xunta, teño que reconocer que coa Deputación tamén, pero menos, para que o servicio, o, bueno, perdón, o novo convenio que se faga cos concellos entre Diputación, a Xunta e os concellos, poida acoller por población a máis membros dos 12 que agora teñen marcado eles máis ou menos. Que tampouco, que se formos a debate tampouco é así, pero eu creo que con todo isto, incluso co que pasou aquí en Sanxenxo, vai dar pé a que a propia Xunta e a propia Deputación se paren a falar un pouco máis cos concellos a hora de reorganizar os servicios de emerxencia de todo Galicia, non solamente así. Eu creo que igual que me pasou a min e reconozco as lagunas que tiña de cando confundimos as subvencións de un GES co que temos nós aquí, descubríronse moitas cousas, non solamente aquí, e a mí me están chamando alcaldes de outras zonas, están pedindo que non é normal en algúns concellos, hai un servicio de GES, e depois hai uns de protección civil que acoplan todo, e fan tal, e eu creo que o servicio de GES ten que ser un servicio tal como GES, vale, é que debe de estar recollido nese convenio e debemos de pagar o que nos corresponde aos concellos. Eu dixen ademais a eles que me parecía que pagar nun servicio de GES un concello o 7,5% do total paréceme pouco, sinceramente. Paréceme pouco despois do que todos estamos pagando nós, pero que un concello que teña 300.000 euros de gasto está pagando 20.000 nada máis, pois non me parece, eu creo que hai que pagar máis. Entón, polo tanto, debía de recollerse todo, e eu creo que sería bo para todos. E non lle vou entrar a ustedes a falar do que significa o supramunicipal cando a Diputación lle está dando moitos máis cartos ao Grove que a nós, e non sei, en Pollo tamén teño dudas, e Meaño non o sei tampouco, e non pode ser que Sanxenxo, con cartos dos vecinos de Sanxenxo, estea atendendo tres concellos de fora sin recibir nada a cambio. Pero bueno, non somos concellos todos amigos, irmáns, que nos temos que levar ben polo ben dos veciños, pero creo que foi moi importante celebrar este pleno porque, oye, ustedes expresaron aquí libremente e vemos que nesto, por exemplo, que vai a ter as súas consecuencias. É un graniño máis de area en positivo para Sanxenxo. Non creo que del goberno estemos facendo as cousas a capricho, como dicen ustedes, ni moito menos. Estamos convencidos que estamos facendo unha cousa boa. Dixémolo desde o minuto un, cando eu me sentei aquí presidindo unha reunión cos propios traballadores do servicio de emerxencias, que é que non queremos que ningún traballador que está en emerxencias quede sin nómina a final de mes. Na guarda non vamos a entrar a falar desas cousas. Por lo tanto, eu agradezcolle que hayan solicitado o pleno extraordinario, pero bueno, que as cousas son como son, e que temos unha folla de ruta que estamos levando ben e que vai ter as súas consecuencias en positivo tanto para o servicio como para os veciños. Entonces, vamos a someter a votación este último punto. Votos a favor? Votos en contra? 10. Abstención ninguna porque estamos completos. Pois ben, non habendo máis asuntos que tratar este pleno, levantamos a sesión e en 5 minutos que tempo que teñen que cambiar aquí.